Concello de Ribadumia ten o prazer de darlles a benvida a esta cuarta Festa do Deporte. En primeiro lugar, saudamos e agradecemos a súa presencia ao señor alcalde de Ribadumia, don David Castro, ao xefe do Servizo de Deportes da Xunta, don Daniel Benavides, aos deputados provinciais, don Gregorio Gis e dona Noemí Outeda, aos representantes das diferentes federacións galegas, concelleiros, membros das directivas dos clubs, deportistas e veciños que hoxe nos acompañades. A continuación van a intervir os representantes das diferentes federacións galegas hoxe aquí presentes, como máximos responsables da proxección de cada disciplina con representación entre os finalistas. En primeiro lugar, chamamos a don José Manuel Fernández, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol. Teño que dicir en primeiro lugar que é para min unha ledicia enorme estar hoxe aquí. Represento a Federación Galega de Fútbol e teño que, como digo, felicitar ao Concello de Ribadumia por a organización deste evento tan importante que non deixa de ser un recoñecemento ao deporte en xeral, a todo o deporte, non? Aínda que eu, como digo, son representante do fútbol neste caso. Pero sí que facer unha gala destas características pois o que demostra é a importancia que ten esta actividade dentro do Concello de Ribadumia. Eu que fun na miña etapa de futbolista, deportista, logo fun noido profesional, profesor de Educación Física, sempre quixen transmitir a meus alumnos e alumnas durante toda a vida a importancia que ten o deporte non só como método para mellorar a saúde, senón tamén como transmisor de valores tan importantes na vida cotidiá como pode ser o respeto, o compañeirismo, a igualdade, a solidaridade, etc. Valores que sirven para que a persoa sea cada vez mellor e, de alguma maneira, o deporte ven precisamente pois, axudar nesa perspectiva e nesa mellora da condición humana. O deporte en xeral ven sendo tamén elemento para a integración social, a integración de nenos e nenas. En Ribadumia ven sendo un concello que ao longo do tempo, eu son fiel testigo do mesmo, desa aposta decidida polo deporte, no fútbol concretamente, me vades a disculpar se non cito outras disciplinas que seguramente outros federativos as citarán cando lles toque estar aquí, pero no fútbol sí que fun testigo nos últimos tempos, neste verán, da realización de eventos importantes no fútbol base, torneos moi importantes a nivel internacional que indican esa aposta decidida dos clubes, neste caso, Ribadumia, logo tamén Umia, un club tamén importante en Señeiro, en Galicia, e digo, pola aposta do fútbol base, do deporte de base, do fútbol femenino, por esa integración que acabo de dicir. En esta gala, que se está a facer, ou se está a celebrar hoxe, o que sí se trae aquí é esa aposta por recoñecer a deportistas que hoxe van a ser aquí premiados por seus logros ao longo probablemente deste última temporada, do último ano, pero non só se ven a recoñecer a ese deportistas aos cales desde aquí, desde a Federación Galega de Fútbol, felicitamos senón que eles veñen a representar a todo o deporte en xeral. Eles van a ser os premiados, pero realmente representan a moitos nenos, moitas nenas, moitos homes, moitas mulleres que fan deporte ao longo do día e que, sin eles, lóxicamente, o deporte non sería tal. Por iso, a miña felicitación, en primeiro lugar, aos deportistas que van a ser premiados e, en segundo término, a miña felicitación ao Concello, na persoa do seu alcalde, por esa aposta decidida e por esta gala, que seguramente que é a cuarta que celebramos, e que é tan importante que ven a recoñecer todo o esforzo deportivo dos nenos, nenas, homens e mulleres do Concello de Ribadumia. Moitas gracias e reitero miña felicitación, señor alcalde, por este evento. Moitas gracias. A continuación, intervén don Francisco Javier Cajiao Barroso, vicepresidente da Federación Galega de Ciclismo. Muchas gracias al Concello de Ribadumia por invitarnos a esta gala, a los deportistas que van a ser premiados y a los que no lo son, que lo sigan haciendo. Y al club que tiene, el Club Ribadumia, que tiene muy poquito tiempo, es un club muy joven. Si no recuerdo mal, ha hecho está apostando mucho por lo que es la cantera del ciclismo y por el BTT. Ha hecho 2 pruebas este año que creo que han sido un éxito.
380, 400 participantes aproximadamente. Este año 2020 ya va a dar un paso un poquito más importante, se va a hacer un XCO, es una disciplina olímpica, y carretera. Ismael, que debe estar por ahí también, con unos muy buenos resultados, que tanto en BTT como en carretera ha sido, creo que cedido al Pedro Padronés también, para hacer carretera y demás. Un chico junior que tiene una muy buena proyección. Gracias al alcalde, que sigue apostando por este trabajo importante que está haciendo en el ciclismo, creo que en todos los deportes, porque Ribadumia está siendo un referente, creo que en tema de deportes, y que sigamos así. Lo que nos pida por parte de este Concello a la Federación, intentaremos cumplirlo y ayudar en lo posible. Y poco más. Agora subirá don Isidoro Hornillos Vaz, presidente da Federación Galega de Atletismo. Boas noites ou quizáis boas tardes. Saúdos a todas as persoas que están aquí presentes. Por suposto, gratitude en nome da Federación Galega de Atletismo ao Concello de Ribadumia por terme invitado unha vez máis a esta gala. Por suposto, unha gran satisfacción como presidente dun deporte milenario, pois comprobar como hai concellos que se preocupan polo deporte en xeral, e é verdade que cando un fai unha reflexión do feito deportivo, pois detrás de cada gran éxito hai moitas persoas. Estou seguro que hoxe esas persoas que representan diferentes entidades, pois van a ser recoñecidas. O deportista como núcleo fundamental, o deportista como protagonista deste feito, incuestionable, pero detrás de él tamén, como non, os adestradores, as adestradoras, grandes sufridores, grandes persoas que son os que cimentan as bases do traballo diario e que están sempre pendentes deste proceso. Como non, o refuxio de todos eles, as entidades, os clubes, que son os que tamén se preocupan por aglutinar todo este traballo importantísimo, os árbitros, unha labor tamén moi importante en calquer deporte, e detrás deles, como non, patrocinadores públicos, entidades públicas, concellos, deputacións, goberno autonómico, e, como non, mesmo as empresas privadas que tamén teñen moitísimo responsabilidade tamén no éxito. Eu creo que, ademais, temos que felicitar a todas as persoas que están distinguidas. Despois veremos a ver se van ser premiados como millores ou non, pero creo que xa é un éxito o feito de estar xa distinguido, estar nomeado, porque iso representa un recoñecemento. Aquí hai moitos deportes, eu teño a fortuna pois de ter tamén a unha persoa representante, Ana Abuín, no atletismo, tamén está nomeada, pero quero dar os parabéns, independentemente de que sexan ou non finalmente os millores, a todas as persoas, a todas as entidades que están nomeadas. Creo que é un orgullo para eles, para as súas familias tamén, que son moi importantes neste proceso deportivo. Por lo tanto, insisto, parabéns para todos eles, parabéns, como non, ao propio Concello, que siga nesta racha, neste esforzo, porque o deporte é unha dimensión social importantísima, a nivel económico, a nivel de proxección da imaxe pois dunha rexión, dun concello, e, por suposto, tamén, como non, a nivel saudable, a nivel de relación social. Hai moitos valores, antes o decía o representante da Federación Galega de Fútbol. É verdad que os valores do deporte, eu sempre digo os valores dos deportistas, e por elo hai que estar orgullosos de estar aquí hoxe presentes unha vez máis nesta gala. A todos e a todas, moi boas noites. A continuación, don Carlos Garabatos, membro do equipo técnico da Federación Galega de Judo. Eu sabexo que meus compañeiros teñen máis práctica, pero eu a práctica teño aquí, na folla. Me quedo un pouco corto. En nome da Federación Galega de Judo, en primeiro lugar, dar as gracias ao Concello de Ribadumia, á Diputación de Pontevedra, á Xunta de Galicia, polo apoio que nos dan todos os anos, ano tras ano. Desde unha federación que moitos podemos pensar que unha federación pequena,
pois non é tan pequena. Hoxe en día temos máis de 10.000 licencias en toda Galicia, pois xa é unha federación importante. Máis de 500 deportistas na provincia de Pontevedra, nas escolas da Diputación, da cal son o coordinador, con un futuro que, bueno, como que temos aquí hoxe con Manuel Villaverde, terceiro no Campeonato Galego Infantil, con moitos máis que ven por detrás pisando forte e que seguro que farán que neste Concello o judo sexa un deporte importante. Sin máis, agradecendo a todos o poder estar aquí en representación da Federación Galega, moitas gracias e felicidades anticipadas a todos os premiados. Moitas gracias. Agora chamamos a don Félix Lamas da Federación Galega de Piragüismo. Agradecer a invitación á Federación Galega de Piragüismo ao Concello de Ribadumia, disculpar a ausencia do presidente que non pudo estar neste acto como el lle gustaría, tocoume a min a honra de representar o piragüismo galego. E digo a honra porque o piragüismo galego é unha potencia a nivel nacional e internacional. Esta mesma semana estánse disputando os campeonatos do mundo de maratón en Shaoxing, China, donde máis do 50% do equipo español forman padexeiros e padexeiras galegos, con 20 deportistas desplazados a terras chinesas. E xa non só en cantidade, senón tamén en calidade. Por das 7 medallas que leva gañadas a selección española ata o momento, mañán caerá algunha máis, 4 foron gañadas por deportistas galegos. Isto é fruto do traballo dos clubs, dos seus directivos, das administracións que as axudan, pero principalmente dos deportistas que traballan día a día para chegar a conseguir estes éxitos. Fruto deste traballo a prol do deporte como é o piragüismo, témolo en Ribadumia, con 2 eventos xa declarados importantes na Liga Galega, como son a Baixada do Umia ou a regata de promoción de slalom de pequenos. E tamén é moi importante o traballo que desarrolla o Club Umuiño, con deportistas con un gran presente e un mellor futuro, como destacan Manuel e María. E tamén o seu traballo que levan facendo na base, pois nos últimos anos levan quedando tanto na Liga Provincial como este ano na Liga Galega entre os primeiros puestos en benxamíns, prebenxamíns e alevíns, o que é un claro paso de cara ao futuro para seguir estando aí. Felicitar a todos os premiados, aos nominados, e agradecer unha vez máis ao Concello do Grove, de Ribadumia, por esta invitación e a seguir traballando no deporte. Moitas gracias. De seguido, toma a palabra don Gregorio Agís, deputado provincial da Deputación de Pontevedra. Gracias ao Concello de Ribadumia por ternos convidado a esta cuarta festa do deporte que pretende homenaxear os deportistas, entidades e a todas as persoas que colaboran no deporte, medios de comunicación, árbitros. Xa se ten dito a importancia, a relevancia que ten para os nenos, para o desarrollo vital dunha persoa, para a configuración da súa personalidade que ten o deporte, o que representa máis en termos de saúde, pero tamén en termos de valores e de crecemento persoal. Felicitar o Concello de Ribadumia por o seu tremendo esforzo que realiza en materia de deporte, sobre todo no deporte base, que son, sen dúbida, unha referencia na provincia. Para a Diputación de Pontevedra é un absoluto orgullo, alcalde, o traballo que facedes, o tremendo esforzo, porque, sen dúbida, sodes unha referencia na provincia. Os concellos que queren desarrollar un bo deporte base teñen que fixarse en vos, porque o facedes francamente ben. Dende a Diputación, simplemente, manifestar o noso compromiso co deporte, manifestar a importancia que ten colaborar cos concellos e colaborar coas entidades para o desenvolvemento desta actividade tan relevante e tan importante. Sempre nos teredes ao vosso lado, como non pode ser de outra maneira, e moitas gracias.
Seguidamente vai intervir don Daniel Benavides, xefe do Servizo de Deportes da Xunta de Galicia en Pontevedra. Bueno, moi boas noites a todos e a todas. En primeiro lugar, transmitir de parte do secretario xeral do Deporte, que por razóns de compromisos anteriores non pode estar aquí, pois a súa felicitación a todos os asistentes e a todos os que forman parte deste tecido deportivo daqui do Concello de Ribadumia. Agradecer ao alcalde David a invitación, a Juan Carlos, o seu concelleiro e a toda a corporación, dirigirme tamén aos compañeiros e aos dous diputados provinciais. E das intervencións, pouco a pouco, os que vamos intervindo nos queda pouco que decir, porque os representantes das federacións, moi acertadamente, as federacións que teñen competencias delegadas da Secretaría Xeral do Deporte, pois son as mellores federacións que temos en Galicia, e os mellores representantes, e viñeron aquí os escollidos, os vos, incluso algúns que tiñan a capacidade, algúns de ler, pero que leron máis do que tiña o papel, que sei no que o fan moi ben. E fan, sobre todo, que os me gustan a eles todos, é facer non estar aquí, que o pasan mal, que o pasamos mal, que nos gusta máis a acción deportiva e estar facendo actividade. Hai moitos son os chamados e poucos os escollidos. Se van a recibir aplausos aquí, pois uns pouquiños. Uns pouquiños porque, pois iso, hai quen dice, non? E hai o dito este de que as victorias e os fracasos son dous grandes embusteros, porque dura moi pouquiño. A vitoria dura iso, suben ao podio, sale o día seguinte na prensa, pero despois xa quedou no pasado. Afortunadamente é así, se pensamos nos que non consiguen subir o podio, que é a maioría. Son só uns pouquiños os que chegan aí. Pero para chegar aí arriba hai moito esforzo. O esforzo das familias, sin clubs non habría deporte, os esforzos de moita xente axudando, empusando, organizando eventos, como se decía aquí o compañeiro de ciclismo, que tamén fan eventos deportivos, os clubs non só fan a promoción de levar os deportistas por aí, sino que organizan. Organizan nun concello como Ribadumia, que este ano, 2019, foi un referente non só a nivel provincial, non só a nivel galego, non só a nivel nacional, sino que internacional. Hubo unha semana, 3 semanas de fútbol de alto nivel, que foi gracias a que se aquí, en Ribadumia, tuveron a sensibilidade de acoller a 3 eventos deportivos de moi alto nivel, que puseron o nome de Ribadumia pois no máis alto. Pero non só, decía ao principio, cando chegaba aquí un dos organizadores, pois é que moita xente decía como pode ser que vayan a desarrollar de repente pois iso, un torneo deste nivel. Pois foi un gran acierto, fostes referencia os organizadores. Xa conocíamos a Manolo Diz, porque Manolo Diz estaba aí, e se apoiábamos onde estaba, aquí manteremos e estuvimos apoiándose igual, da mesma forma, e sabíamos incluso que iba a ser con moita máis forza, porque, mo decía o alcalde, dicir que estaban entusiasmados pola moi boa organización que tiñan. E os conoceronos aquí, e a veces, pois iso, a veces non somos profetas na nosa terra, e aquí, pois, sí que o fixeron, sí que deron moito máis nome ao seu torneo, si cabe, e a Secretaría Xeral do Deporte, a Xunta de Galicia, vamos a seguir apoiando ese torneo, eses torneos, porque xa son 3 torneos de renombre, cada un na súa función, vamos a aumentar un pouco máis, non podo dicir máis porque nestas fechas creo que hai por aí, non é momento de, parece ser que non sei que problema hai estas semanas que non se pode decir algunhas cousas, entonces, pero que se vamos a seguir apoiando ese evento, sobre todo para a tranquilidade deles e sobre todo polo que están facendo moi ben. Decíalles que é un traballo de todos, que son moitos os chamados, poucos os que teñen a sorte de estar aquí, que aquí hai unha figura que non puden estar aquí días atrás, cando se celebraron, que unha persona que sei que queren moito aquí neste Concello, que don Xiteo Aliñas, que está aí, que sei que cumpriu 75 anos de docencia, tamén no seu
e sei que aproveita eses momentos que ten para promocionar o deporte e que hai que tamén aproveitar tamén iso e que merece, pois iso, e se está aquí, que sei que está aquí entre nós, está aquí, está mirando como chegan aquí arriba, reconocemos a xente que co traballo, co esforzo, que o deporte ten iso, que nos dá exemplo. O importante que dicimos moitas veces, o importante non é subir ao podio, o importante é levantarse das caídas, seguir aí e aprender do esforzo, que co esforzo, co traballo se consigue todo. As administracións é a nosa obriga. É a nosa obriga e intentar ser sustos e poñernos e conocer, que a veces non coñecemos, e vos queixades, e con razón, porque non nos dá tempo a estar en todos os sitios, pero tedes que iso, petar, e tenemos que responder. Moitas gracias, nora bo ao Concello, nora bo aos premiados, pero sobre todo, moitas gracias polo esforzo que facedes polo deporte, porque o deporte nos trae salud e nos axuda a ser cada día máis felices. Moitas gracias. Finalmente, toma a palabra don David Castro Mougán, alcalde de Ribadumia. Boas tardes a todos. Primeiro, agradecer ao xefe territorial de Deportes da provincia de Pontevedra, Daniel Benavides, que estés aquí con nós, porque é moi importante. Aos diputados provinciais, Gregorio Agís e Nomi Outeda, tamén diputados provinciais que estedes hoxe aquí, aos representantes das federacións que estades hoxe aquí, tanto a José Manuel Fernández, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol, tamén ao delegado en Pontevedra de Fútbol, Jaime Otero, tamén a Isidoro Hornillos, que tamén hoxe está aquí con nós, e ao representante de Piragüismo, vicepresidente, creo que era de Piragüismo, Félix Lamas, e tamén Félix Lamas de Piragüismo e de Ciclismo, Javier Barroso, e de Judo, Juan Carlos Garabatos. A verdade é que para nós, xa digo, é moi importante que estedes aquí nunha gala tan importante para o deporte. Non do Siteo, unha vez máis, benvido, moitas gracias por estar aquí, porque foi un artícipe, unha persoa fundamental no deporte aquí en Ribadumia, no Club Deportivo Ribadumia, no piragüismo, pero sempre estuvo neste auditorio nos grandes eventos deportivos e, polo tanto, moi agradecidos. A todos os concelleiros tamén, a todos os presidentes das entidades culturais e deportivas, neste caso tamén deportivas, moitas gracias a todos os deportistas, a todos os veciños e veciñas que hoxe estades aquí. Bueno, a verdade é que, efectivamente, se foi falando dende o principio e se dixeron cousas moi importantes, non? Fai 4 anos, decidimos crear esta gala do deporte porque queríamos, de alguma maneira, respaldar o deporte. Sempre foi unha prioridade deste goberno respaldar o deporte. É moi importante o deporte para os nosos nenos e nenas, para os veciños de Ribadumia. É moi importante por varios motivos, porque aparte, xa se dixo, genera un movimento económico que tamén é moi importante. É moi importante a defensa dos valores e esa promoción, digamos, dos valores, e a defensa dos valores, que o deporte, a verdade é que fai precisamente que, cada vez reflexionemos un pouco máis, efectivamente, cando empezamos, fai 4 anos, era precisamente para resaltar e para promocionar o deporte. Hoxe é a 4ª edición aquí do deporte en Ribadumia. A verdade é que estamos contentos polo traballo conseguido, por como se fixeron as cousas. Eu escoitei, aquí aos presidentes das federacións, aos diputados, tamén ao xefe territorial de Deportes, a Daniel Benavides, decir que o alcalde por promover o deporte. Eu sí, efectivamente, o deporte aquí en Ribadumia é algo moi importante, que as administracións estamos obrigadas precisamente a traballar por ele, pero máis que o alcalde, o que quere agradecerlle a toda esa xente que día a día está traballando. Non solamente somos o Concello de Ribadumia, porque o Concello de Ribadumia, sin toda esa xente, presidentes, vicepresidentes, todas esas persoas que están nas xuntas directivas, traballando día a día para conseguir estes obxectivos, o Concello de Ribadumia seríamos moi pouco. Por lo tanto, eu que quero é transmitir e trasladar
esas felicitacións a toda esa xente que día a día pois está facendo un traballo enorme no deporte de Ribadumia. Efectivamente, o Concello vamos a seguir apostando, vamos a ser xustos nos recursos que temos para promocionar o deporte, para que os nosos nenos e nenas poidan disfrutar do deporte. Sí é certo que, bueno, pois apostamos por todos os deportes e que posiblemente seamos unha referencia, pero é gracias precisamente a todos os pais, a todas as nais, a todos os abuelos, abuelas que están día a día, a todos os tíos e a todos os nenos que fan deporte. Sin eles, isto sería pois bastante difícil. Eu quero rematar a miña intervención precisamente pois agradecéndovos a todos vos ese traballo, ese esforzo, comprensión ás distintas administracións, tanto da Xunta como da Diputación, defender o deporte, traballar por e para o deporte, que eu creo que é un cimiento importante na construción dunha sociedade. Por lo tanto, todos temos que traballar, digamos, nesta liña. Se fixeron eventos importantes este ano, pois a verdade é que estou moi agradecido aos representantes da F7, a todas esas persoas que traballaron, a todas estas persoas de Copa Ribadumia, organizadores do trofeo Copa Ribadumia, que foi, bueno, pois a nivel nacional, pois algo importante, pero do ciclismo tamén, que foron eventos importantes, de piragüismo tamén, que temos xente polo mundo competindo. É dicir, é unha satisfacción poder estar dicindo isto que estou dicindo aquí, que o deporte aquí en Ribadumia, que ademais que poida promocionar incluso o Concello de Ribadumia a nivel turístico. Por lo tanto, eu o que quero é a todas esas persoas que están detrás de todas estas organizacións, a F7, Copa Ribadumia e distintas entidades culturais e deportivas que están facendo un traballo extraordinario, un forte aplauso para eles, porque sin eles, sin esas persoas, nós, o Concello de Ribadumia, non seríamos capaces de chegar tan longe. Moitas gracias a todos vos. Esta é a cuarta edición dunha festa para todos os nosos deportistas, entidades deportivas, patrocinadores, medios de comunicación e un etcétera de persoas que traballan cada día polo deporte, sendo todos eles o pilar fundamental do proceso que nos leva ata chegar hoxe aquí e facerlles un pequeno recoñecemento e mostrar todo o noso apoio polos días de esforzo que realizan ao longo de cada tempada. Nesta edición presentáronse entre todas as categorías un total de 67 candidaturas. Compre destacar nesta edición a presenza de novas disciplinas, consecuencia directa de que, durante a pasada tempada, se asentaran novos deportes en Ribadumia e de que, ao mesmo tempo, que outras comezaron a facerse máis visibles. Destas 67 candidaturas, resultaron 42 finalistas. Tras un proceso de valoración e selección que resultou complexo para o xurado, composto por representantes das entidades deportivas, dos grupos políticos con representación municipal e dos medios de comunicación, xa que todas elas presentaban unha traxectoria e uns méritos deportivos moi destacables en cada unha das súas disciplinas. Faise así, se cabe, máis visible o traballo diario e o esforzo que cada un deles realiza día tras día para mellorar os resultados e superalos proba tras proba, algo polo que deben estar ledos e orgullosos. Aproveitamos tamén este acto para animalos a que sigan conseguindo novos éxitos dos que Ribadumia se sinta ainda máis orgullosa. Aquí vou a salir do guión porque temos que felicitar por un lado a Desguaces Tino Racing porque hoxe foron campeóns de rallycross, me dixeron. E ao mesmo tempo, animar a todos os que compiten mañán, ao equipo de Umia femenino que están en carretera trasladándose para xogar mañán un importante partido e a tenis de mesa que veñen de competir agora pola tarde. Pídolles por todo isto ese forte aplauso que acaban de darlle para recoñecer o labor de todas as persoas que dun xeito ou outro están implicadas na práctica e no fomento do deporte. Agora chegou o momento. Teño a honra de presentar a unha mestre Mateo para compartir con ela esta cuarta festa do deporte. Ela, aínda que me din que non se define como monologuista, si é unha actriz con moito humor. Con todos vostedes, Isabel Risco. Vanessa, por favor, non me está aquí nas butacas.
da contorna, as butacas do Outeiro de Ribadumia son comodísimas. Isto é unha maravilla. E agora teño que decidirme para chegar alá. Correr a banda e saltar e facer salto de balado ou molestar aquí a este rapaz e a esta muller que antes, cando chegaron aquí, dixeron ai, non hai que molestar, sentamos aquí os dous. E que fago agora? Por onde meto? Ou por ali que está aquí o home co trípode ou vais por ali para correr a banda? Non vos importa por moleste, non vos preocupades. Xa fago así, que moito meo, ves? Mira aí. Ai, vou, veña, alemos correr a banda. Corre a banda, Vanessa. Mi madriña, mirade, eu corri a banda. Porque fixen, durante a miña vida deportiva foi, a verdade que mamar moita bancada. Mi madriña canta bancada, chuchei, porque non si, aínda que me vexades aquí con esta envergadura, que teño pouca corpulencia, eu, supoño que non o sabíades, eu xoguei 11 anos o rugby. Sí, mirade por aquí, e diredes vos, xogaches o rugby 11 anos nada máis e nada menos. E teño a honra de decir que xoguei a primeira Liga Galega Femenina de Rugby. E, por certo, xa de paso, dou os parabéns a esas mulleres xogadoras de rugby, esas mulleres galegas que nos representan por aí adiante en competicións internacionais. Ben, pois xoguei a primeira Liga Galega Femenina de Rugby. E vamos preguntar unha cousa. Sabedes en que posición quedou o equipo no que eu xogaba? Cuartas. E vos diredes, non está mal, pero se eu vos conto que a primeira Liga Galega de Rugby Femenina xogámola 4 equipos, que vos parece? Xa non vos parece tan ben. De feito, nós fixemos unha proeza no rugby. O rugby ten unhas normas así un pouco extrañas. E sabedes que para puntuar, unha das maneiras de puntuar é pasar a liña de 22. Ben, que é como meter un gol. Despois están eses dous paus que transformas e os golpes de castigo e todo iso. Ben, pois nós, creo que hai moi poucos casos no mundo, conseguimos meter o que se chama un ensayo en propia meta. Sí, porque unha xogadora cambiou o rumbo, empezou a correr polo outro lado e dicía, onde vas? E non nos escoitaba coa emoción, non vía xente que lle fora a placar, empezou a correr e bimba, na liña de 22 do equipo contrario. Maravilla. Fixemos un ensayo en propia meta, debe haber 2 casos no mundo. O noso, algún outro que verá por aí, malo será. E nada, estou encantada de estar hoxe aquí. Teño que agradecer moitísimo ao Concello de Ribadumia e á Concellería de Deportes que tiveran a feliz inconsciencia de convidarme para compartir con todas e con todos vos esta 4ª festa do deporte aquí en Ribadumia, porque en Ribadumia é unha potencia en moitas cousas, pero tamén no deporte, que ides polo mundo adiante demostrando a vosa capacidade deportiva e mercedes un forte, bravo e xeneroso aplauso a todas e todos vos. Non só quen se bota as corredoiras, as pistas, a quen se meten as lameiras a xogar, non só senón tamén a todas esas persoas, as familiares, as amigas, os amigos, a toda esa xente que apoiades a esas persoas que fan ese esforzo maravilloso, ese esforzo increíble por seguir adiante e facer posible que sexamos unha potencia deportiva. E ademais, digamos unha cousa, nós temos un clima que non é por nada, é un pouco adverso. Por aí adiante teñen uns climas moitos máis suaves e tampouco ten tanto mérito facer deporte, pero aquí, coa que cae do ceo, mi madriña, ven ali a xente na bicicleta, dalle que dalle, corre pelas corredoiras, aí os partidos de fútbol enlamados todos, enlamadas todas, isto é unha maravilla, así que o esforzo que facedes é ainda maior, así que de verdade parabéns polo que facedes. Tamén quería agradecer e darlle os parabéns ao equipo que fai posible esta gala do deporte, esta festa do deporte, a esas mulleres que están por aí, que están remexendo en todo para que isto sexa posible. E, por favor, que criterio estético tan maravilloso. Mirade que columnas temos aquí aos lados que parece barroco galego. Ben podían estar na Praza do Obradoiro. Mirade por aí. E xa como arrincamos con esta festa do deporte ten unhas regras, porque isto é un xogo, ten unhas regras. Ben, as regras son as seguintes. Primeiro, para a parte que ven de público, a regra é moi sinxela. A táctica de xogo é que desfrutedes todo canto poidades, que aplaudades con moita ansia, e mesmo que arrabedes, que ouvedes, e volo pido o corpo e o sentimento, cando se digan as premiadas e os premiados, iso que tedes que facer. E agora, as finalistas, os finalistas, o que tedes que facer é entrar
pola banda de aquí, que é a vosa dereita, para nós a esquerda, vale? Corredes esta banda encarnada, e posicionando aquí, vos non o vedes, pero aquí hai unhas marcas, xa veredes, vos disimulade, como que vos non sabedes nada, xa vos poñedes aquí, disimulade, e despois, as autoridades que entregan os premios entrarán pola banda da vosa esquerda, da nosa dereita, así que, se o tedes claro, tédelo claro, non que non o ten claro, ti non tes claro, que te expliquen, fadelle un esquema a aquel rapaz. Está clarísimo, xa che van guiando, senón, non te preocupes. Daquela queredes que arrinquemos xa con esta emocionante festa do deporte aquí en Ribadumia. Ben merecedes este premio hoxe, que non levedes, que non levedes, tamén parabéns polo esforzo que fixéchedes, e ademais, que mellor que recibir un premio sentadas e sentados nunha butaca, cando o que facedes normalmente é botalos fijados para fora. Así que, veña, se queredes, arrincamos logo con esta festa do deporte, cos finalistas nas diferentes categorías. Un aplauso para todas e todos vós. Pasamos agora a dar lectura dos finalistas e gañadores das distintas categorías. Nominados: Mellor deportista promesa masculino ribadumiense. Primeiro finalista, David Chanterero Feijóo, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Terceiro posto no Campeonato Escolar Benxamín, sendo aínda pre-Benxamín. Posición número 2 de Galicia e número 62 do ranking nacional. Segundo finalista, Izan Martínez Pereira, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Semifinalista nos últimos campeonatos galegos pre-Benxamín. Posición número 3 de Galicia e número 55 nacional. Terceiro finalista, Carlos Manuel Villaverde Varela, judo. Terceiro clasificado na categoría de máis de 66 kilos no Campeonato Galego Infantil de Judo. Entrega premio e diplomas dona Beatriz Martínez, Concelleira de Promoción Económica e Protección Civil. E o gañador é... Pois o gañador é, nada máis e nada menos, coidado con meterse con el, Carlos Manuel Villaverde Varela. Un aplauso. Pois ade aí para a foto. E queres dicir algo? Carlos Manuel, que opinas? É o que ti digas, eu contigo non me meto. Unhas palabras. Moitas grazas a todos por vir. Pasade ben. Moi ben. Aí, breve, pero intenso. E parabéns tamén a vos, Que tal o tenis de mesa? As mesas non son só para papatoria, tamén valen para xogar o tenis, non? Sí. E aquí en Ribadumia somos unha potencia en tenis de mesa, Seica. Competicións internacionais incluso. Fuxete xa fora? Xoga. Ti non? E ti? Tampouco. Xa veredes, iredes de viaxe por ali. Parabéns a vos los tres. Mellor deportista promesa feminina ribadumiense. Primeira finalista, Laura Hermelo Castiñeira, Club Náutico Muiño.
Terceira no Campeonato Galego Alevín, top 5 nas probas da Liga Galega. Segunda finalista, Iria Ouviña Fernández, Club Náutico Muiño. Terceira na Liga Provincial de Pontevedra en Verducido. Terceira na Liga Provincial de Pontevedra no Río Lérez. E primeira na Liga Provincial de Pontevedra en Aldán. Terceira finalista, Carmela San Martín Peña, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Subcampeoa galega Benxamín, subcampeoa en dobres e semifinalista por equipos no Campeonato Galego Alevín. Entrega premio e diplomas Dona Sofía Núñez, concelleira de Servicios Sociais e Igualdade. E a gañadora É moi emocionante isto, a ver. Pegouse. Pois a gañadora é Iria Ouviña Fernández, do Club Náutico O Muiño. Parabéns, Iria. Confusión entre o piragüismo e o tenis de mesa. Unhas palabras, Siria. Ti és rápida na auga e na terra, en todos os medios. Que maravilla, parabéns. Que tal? Bien. Sí, non? Sí. Como bogas ti? Ti bogas que é unha maravilla. O Umia quedache curto xa, non? Hai que buscar outros caudais. O Miño, imos o Miño? Sí. O Sil. Porque o Sil leva moita auga. E ti tes unha capacidade espectacular. Gracias. Nada, a ti. E parabéns, Siria, parabéns tamén a as dúas, a Laura e a Carmela, Tamén Laura aí dándolle a bogar e ti co tenis de mesa. A seguir dándolle, Parabéns, rapazas. Mellor deportista ribadumiense masculino. Primeiro finalista, Celestino Iglesias Cores, Desguaces Tino Racing. Campeón da agrupación 4 do Campeonato Rally Mix, subcampeón da xeral de carrozados do Campeonato de Rally Mix, campeón da Copa Top 10 Pirelli de Rallys e campeón da Copa K6 de Rally Mix. Segundo finalista, Celestino Iglesias Duarte, Desguaces Tino Racing. Campeón da agrupación 3 no Campeonato de Rally Mix, subcampeón en autocross. Terceiro finalista, Marcos San Martín García, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Vólvese, Carmela. Subcampeón no torneo zonal, quinta posición no ranking nacional, subcampeón por equipos no Campeonato de Andalucía, terceiro clasificado en individual no Campeonato de Andalucía, entrenador esparrín da selección andaluza dos mini BTT, xuvenís, infantís e alevíns. Entrega premio e diplomas Don Gregorio Gis,
deputado provincial de Infraestructuras e Vías Provinciais. E o gañador, Ben, eu creo que van ter que ampliar vitrina. Celestino Iglesias Cores, desguaz Celestino Racing. Esa foto aí. E imos ver se Celestino quere dicir unhas palabras. Celestino, vostedes casa grande, non? Digo eu para meter todos os trofeos. Bueno, máis ou menos. Mais Van collendo. van collendo. Igual hai que tirar tabiques dentro de nada. Bueno, non creo. Pois parabéns, Gracias. polo premio. Gracias. E a seguir dándolle aí fe en Dios e ferro a fondo. Bueno, non moito. Nada, agradecerlle aos pilotos todos que salen, que respaldan esta escudería, que son moitos, pilotos e pilotas, copilotos e copilotas, non? Pois agradecerlle a eles que este premio é deles. Ese aplauso ben forte. Carmela, ti podes subir por outra persoa cando queiras, sí? Mellor deportista ribadumiense feminina. Primeira finalista, Alba Barral Diz, Umia Club de Fútbol. Xogadora do equipo femenino sénior, que acadou a terceira posición na primeira división galega, o ascenso á primeira nacional, terceira categoría do fútbol feminino a nivel nacional, e o subcampeonato da Copa de Deputación Femenina por segunda vez consecutiva. Segunda finalista, Eva Lede Reboredo, Centro Artístico Chasé. Pola súa participación nos seguintes campeonatos: Mundial Amateur Street Pole en Vigo, Mundial Amateur Pole Expression Show en Madrid, Mundial Profesional Pole Arnold en Barcelona e pola dirección do Centro Artístico Chasé, primeiro homologado en Galicia pola Federación Española de Pole Sport. Terceira finalista, Yolanda Piñeiro Agra, Umia Club de Fútbol. Xogadora e capitana do equipo sénior B femenino, participante da segunda división da Liga Galega de Fútbol Femenino. Entrega premio e diplomas dona Noemí Outeda, deputada provincial de Centros Educativos. E a gañadora é... A ver, porque a gañadora é... mi madriña, Eva Lede Reboredo. Ben, non sei se Eva quere dicir algo a través de ti ou algo. Bueno, creo que a pesar dos parecidos, pois aprecia que non son Eva, evidentemente. Ela está competindo ahora na proba de Pole Expression en Madrid, nunha das citadas. E nada, aquí estou en representación tanto como alumno, tamén como monitor do centro. E nada, moitas gracias polo reconocimiento ao Concello. Ela estaría encantada de estar aquí, pero non pudo. E eso, moitas gracias.
Pois moitas grazas. Tamén, parabéns a vos, as dúas. Sei que estades xogando Santander ou algo. Acaban de chegar ahora a Cantabria xa. Chegaron a Cantabria. Un aplauso, que o sintan. E forza aí o club de fútbol de Umia. Mellor deportista masculino non ribadumiense. Primeiro finalista, Eloi Fernández Rosende, Umia Club de Fútbol. Porteiro do equipo sénior masculino que xogou a fase de ascenso a primeira autonómica e adestrador do equipo Benxamín do club. Segundo finalista, Manuel Fontán Señoráns, Club Náutico Muiño. Campeón de España de Inverno Junior C1, campeón de España na categoría Sprint C1 1000 metros, campeón de España na categoría Sprint C1 500 metros, sexto posto no Campeonato do Mundo Junior na categoría C1 1000 metros e sexto posto no Campeonato Mundial Junior na categoría C4 de 500 metros. Terceiro finalista, Ismael Rodríguez Pérez, Club Ciclista Ribadumia. Terceiro posto na Transgalaica da Mountain Bike, campeón galego de maratón de montaña. Terceiro posto na categoría Junior en Cotobade. Segundo posto na categoría Junior en Ames. E primer posto na categoría Junior na Estrada, en Silleda e en Vigo. Entrega Premio e Diplomas don Martín Vázquez, concelleiro da Corporación Municipal de Ribadumia. E o gañador é... A ver, quen é o gañador non ribadumiense? Pois, o gañador é nada máis e nada menos que Manuel Fontán Señoráns, do Club Náutico O Muiño. Unhas palabras, Manuel, ou que? Non? Non? Ti onde estás empadronado? Como non te empadronas en Ribadumia? Vivo en Vilanova. Vive en Vilanova, pois, pero Umia para arriba para baixo. Eu agora entreno en Pontevedra. Agora deste en Pontevedra, mi madriña. Pois nada, parabéns, polo premio. Parabéns. E ti que tal 9 meses de club ciclista aquí en Ribadumia? Sí. E ti onde estás empadronado? Eu en Vilagarcía de Arousa. En Vilagarcía, moi ben. Pero Ribadumia, boas pistas ten para as bicis, Bueno, sí. Sí. Bueno, sí, di, que galego, Bueno, sí. Pois nada, pois a seguir dándolle aí, E parabéns. A ti, pregúntoche tamén se queres, Mellor deportista feminina non ribadumiense. Primeira finalista, Ana Abuín Pazos, Club Silva. Medalla de ouro no Campeonato España de lanzamento de martelo pesado. Medalla de ouro no 30 Campeonato Máster en pista cuberta de peso en categoría F55. Subcampeona de España de martelo. E récord en España en martelo pesado Máster F60, cun lanzamento de 11,03 metros. Segunda finalista, Bárbara Gómez Oubel, Desguaces Tino Racing.
Campeoa no Campeonato de Donas de Rallys, Rally Mix e Montaña. Campeoa na Agrupación 3 de Copilotos de Rally Mix e subcampeoa de copilotos da Copa K6 de Rally Mix. Terceira finalista, María Pérez Aragunde, Club Náutico Muiño. Finalista nos Xogos Europeos na categoría C2 500 metros. Finalista no Campeonato do Mundo na categoría C2 500 metros sub-23. E finalista no Campeonato do Mundo na categoría C2 200 metros sub-23. Entrega premio e diplomas Dona Mar Moimenta, concelleira de Obras, Eventos e Participación Veciñal. E a gañadora é... Pois a gañadora nesta categoría de mellor deportista feminina non ribadumiense é... Rana Win! Unhas palabras, Ana. Eu ti es de martelo, eu son de fuciño. Que nos vería as dúas, que combinación. Non estaría mal. Martelo pesado, ademais. Martelo pesado teño récord. Teño o de F60, pero xa teño aínda actualmente o de F55 tamén, que de momento ainda non mo sacaron. Non, que non cho saquen. Que non cho saquen. Para clavar puntos iso é unha maravilla. Todo que faga falta. Todas seguidas. Pois, parabéns, e ademais parabéns pola túa traxectoria deportiva, que é moi importante, é un exemplo. Bueno, aforrámoslle cartos á Seguridade Social, porque se os maiores facemos deporte, non vamos ao médico, estamos ocupados. Claro. Entonces hai que facer deporte. E máis lanzando un martelo. Sí que sí. Pois iso, pois parabéns. Moitísimas gracias. E vos tamén, parabéns. Nada, hoxe, pois, a vitrina leva un trofeo aí de desguaces, Tino, pero aí dándolle tamén. E nada, parabéns tamén á compañeira. Mellor equipo masculino. Nesta categoría, e segundo as puntuacións outorgadas polo xurado, produciuse un dobre empate nun dos postos finalistas, polo que resultaron os seguintes 4 finalistas. Primeiro, Alevín F8 Umia Club de Fútbol. Campeóns da Copa de Deputación na súa categoría. Segundo finalista, Benxamín B, Umia Club de Fútbol. Campeóns da Copa de Deputación na súa categoría. Terceiro finalista, Giuseppe Anthony, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Segundo posto en Primeira Galega e ascenso a Terceira Nacional por terceira vez en 11 anos. Cuarto finalista, Cadete A, Club Deportivo Ribadumia.
Ascenso á Liga Galega Cadete, sendo equipo debutante na Primeira Liga Autonómica. Entrega premio e diplomas don Juan Carlos Esperón, Concelleiro de Deportes e Xuventude. E os gañadores son... Imos ver logo quen é o equipo masculino gañador nesta cuarta edición. O equipo masculino gañador nesta cuarta edición é Cadete A, Club Deportivo Ribadumia, e Giuseppe Antoni, Club Tenis de Mesa de Ribadumia. Será por premios. Que se levante o auditorio. Póñeme aquí no medio dos gañadores que, Giuseppe, contabades con compartir o premio. Bueno, despois dunha loita grande contábamos algo. Vigo, chámolle Giuseppe e está trastornada porque me chama Giuseppe. Pero ben, merecido premio, non? Eu creo que sí. Sí. Todas e todos merecedes o premio polo esforzo que facedes. O que pasa é que hai que repartirse. Entón é así. Parabéns, Gracias. E a seguir dándolle aí porque sodes unha potencia en tenis de mesa. En galego tenis de mesa, en chinés ping-pong. Nós somos moito máis de papatoria, eles como cousas raras, non? Nada, parabéns tamén a vos. E a seguir dándolle aí, non? Sí, sí. Estades emocionados, emocionados. O auditorio viñase arriba con vos, E con vos, e con todos, vai. Hai aquí canteira e aquí tamén siareiras e siareiros. Falta fai para coller combustible, seguir para diante. Pois nada, parabéns a todos, aos 4 equipos, parabéns, e nada, a gozar e a seguir dándolle aí. Mellor equipo feminino. Primeiro finalista, equipo Benxamín do Club Ribadumia Tenis de Mesa. Subcampeoas no Campeonato Galego Benxamín por equipo, subcampeoas en dobres no Campeonato Galego Benxamín e semifinalistas no Campeonato Galego Alevín. Segunda finalista, equipo Primeira División Nacional do Club Ribadumia Tenis de Mesa. Consecución por terceiro ano consecutivo da permanencia na Liga de Primeira División Nacional Femenina. Terceiro finalista, equipo feminino A, senior do Umia Club de Fútbol. Terceiro posto na Primeira División Galega, ascenso á categoría nacional feminina, Primeira Nacional, e subcampeonato da Copa Deputación por segundo ano consecutivo. Entrega premio e diplomas Dona Mar Rei, Concelleira de Educación e Cultura.
imos ver logo cal é o equipo feminino gañador. Atención, porque o premio é para Senior Feminino A, Umia Club de Fútbol. Parabéns a todas, e nada, se nos queres encargo as palabras en nome do equipo senior. Bueno, nada, agradecer ao Concello esta iniciativa, a todos os deportistas, sean ou non nominados, e sobre todo a elas que están ahora mismo en Santander, que son as verdadeiras campeonas. Moitísimas gracias a todos. Pois iso, forza, mandamos por Santander. Aí para Cantabria. Carmela, dun momento a outro cae o premio, xa verás. Ela insiste, ti insiste. Mellor Club Deportivo. Primeiro finalista, Club Ciclista Ribadumia. Consecución de podios en todas as probas nas que participaron no seu primer ano de competición, destacando nesta temporada os podios conseguidos polo ciclista do club Ismael Rodríguez, campeón galego de maratón de montaña e terceiro na Transgalaica de mountain bike, organizador da Mini BTT Concello de Ribadumia, na que participaron 30 equipos e 471 ciclistas, e organizador da Mini Concello de Ribadumia, con 15 equipos e 100 ciclistas. Segundo finalista, Club Náutico Muiño. Organizador da 25 Baixada do Umia, consecución de podios a nivel nacional e internacional, destacando terceiro posto na Liga Provincial, terceiro posto na Liga Galega, terceiro posto no Campeonato Galego Xogade, terceiro posto no Campeonato Galego Embarcación por Equipo e tercer posto no Campeonato Galego Individual. Terceiro finalista, Umia Club de Fútbol. Club que forma equipos en todas as categorías, senior, masculino e femenino, e fútbol base, con 14 equipos en competición e máis de 250 licencias. Club que aposta polo fútbol feminino, con 3 equipos en competición oficial, senior femenino A, senior femenino B e promesa alevín femenino. Destacaron na tempada 2019-2020 o terceiro posto na súa categoría do equipo senior A femenino, que ascendeu á Liga Nacional. Os campeonatos da Copa Deputación conseguidos polos equipos de categoría Benxamín B e Alevín F8 e a fase de ascenso do equipo senior masculino. Entrega premio e diplomas don Daniel Benavides, xefe do Servizo de Deportes da Xunta de Galicia. E o gañador é... O premio mellor clube vai para Club Ciclista Ribadumia.
Parabéns a todos os clubes daqui de Ribadumia, aos clubes nomeados, e parabéns ao clube que leva o premio. Ese clube que levades 9 meses dándolle hospedais en Ribadumia, como clube. Levamos un ano. Un ano, vai, eu xa pensei que 9 meses. Un ano e xa estedes esta potencia, que barbaridade. Xa levamos outro ano traballando como escola, non? Carai, que cigüeñais tedes, Pois a seguir dándolle. Seguiremos dándolle. Moi ben. Pois moitas grazas e parabéns. Parabéns a todos os clubes. Mellor adestrador. Primeiro finalista, Moisés Campos Maneiro, Umia Club de Fútbol. Adestrador do equipo sénior femenino A, cos seguintes logros: terceiro posto da Liga Femenina de Primeira División Autonómica, ascenso á Liga de Primeira Nacional de Fútbol Femenino e subcampeón por segundo ano consecutivo da Copa Deputación de Fútbol Femenino. Segundo finalista, Francisco Javier García Parada, Club Náutico Muiño. Adestrador das categorías base do Club Náutico Muiño, cos seguintes logros: terceiro posto no Campeonato Galego, terceiro posto na Liga Provincial 2019. Terceiro finalista, José Antonio San Martín Gil, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Adestrador do Club Ribadumia Tenis de Mesa, que conseguiu o mantemento dos equipos do club en terceira nacional en categoría masculina e en segunda nacional masculina, así como en primeira nacional en femenina, árbitro nacional de segundo nivel e xogador do club. Entrega premio e diplomas dona Pilar Martínez, concelleira de Contas e Economía. E o gañador E o premio nesta cuarta edición, na categoría de mellor adestrador, vai para Moisés Campo Maneiro, do Umia Club de Fútbol. Parabéns aos adestradores e parabéns nomeadamente aquí ao gañador. Unhas palabras, adícasnos. Sí. Bueno, quero en principio agradecer al Concello de Ribadumia, al alcalde, a David, su corporación y a toda la gente que trabaja para este evento que es muy importante para nosotros, para los deportistas. Aunque este es un trofeo individual, para mí es colectivo. Así que quiero agradecer a todas las jugadoras que formaron en mi proyecto durante 4 años, a toda la directiva, a mis compañeros del cuerpo técnico, al presidente, a Pidis, y una persona para mí muy, muy especial, por eso estoy aquí en el UMIA, que es a Félix. Vale, gracias a todos. Gracias, parabéns. Sí, claro. Quería dedicarle, porque también en el día a día para mí es muy importante, es unos amigos que vinieron a verme y también a mi familia. Se la dedico a ellos. Grazas e parabéns, importante figura do adestrador, da adestradora, é quen nos guía. Premio ao Mérito Deportivo. Primeiro finalista, Juan José Silva Pazos, Umia Club de Fútbol.
Pola súa vinculación ao deporte en xeral e ao fútbol en particular nos dous equipos do Concello de Ribadumia, por ser un exemplo de superación para todos os deportistas en xeral e para o fútbol base en particular. Segundo finalista, José Manuel Vázquez Núñez, Club Náutico Muiño. Pola súa vinculación ao deporte ribadumiense en distintas disciplinas que van dende o fútbol ata o piragüismo, no que presenta actualmente o Club Náutico Muiño. Terceiro finalista, Antonio Vizoso Touriño, Club Ribadumia Tenis de Mesa. Pola súa vinculación ao tenis de mesa desde os seus comezos no Concello de Ribadumia, primeiro como xogador e actualmente como formador dos equipos base e colexiado en División Nacional. Entrega premio e diplomas don David Castro, alcalde de Ribadumia. E o gañador é... Ben, imos ver logo quen é o gañador a este mérito deportivo nesta edición. Juan José Silva Pazos, do Umia Club de Fútbol. Parabéns a todos os nomeados e imos preguntar aquí a Juan José nos quere dedicar unhas palabras. Nada, estou moi agradecido do premio, tanto agradecer ao Ayuntamiento, aos equipos, tanto Ribadumia como Umia. Eu síntome parte do Ayuntamiento, que vivo en Cambados e tal, pero sempre estuve aquí rodeado. E darlle... Perdón. Darlle gracias a miña familia. Parabéns, Juan José. Merecido premio, merecido o premio por todo o mérito que conleva a dedicación deportiva. Parabéns. Premio patrocinador, finalistas, Bar Cruceiro Vello, Bocatería, Cafetería Lareca, Umiatec. Polo apoio constante e o papel fundamental que desempeñan no crecemento das entidades deportivas do Concello de Ribadumia, así como dos seus deportistas, para chegar a conseguir todos os éxitos que hoxe se recoñecen nesta gala. Entrega premio e diplomas don Juan Carlos Esperón, concelleiro de Deportes e Xuventude. E o gañador é... A ver, o premio ao patrocinadora deste ano
é para Lareca, dos mellores bocadillos do Salnés e da Beira do Umia. Temos aquí os representantes, viñen por detrás, asustei, Tiña que ter avisado antes. Nada, daros as gracias por este evento e nada, un placer estar aquí. Eu teño ganas de probar as bocatas de Lareca. Cando queiras. Pois nada, eu non sei se xa dentro dun anaco vou por ali. Xa me empeza o estómago a avisar. Pois agradecidas e agradecidos do traballo que facedes e do apoio que dades ao deporte. Premio Comunicación, finalistas: José Luís Chantrero, Diario de Arousa e Fito Gago, Faro de Vigo. A información de sitúa no panorama a deportistas e entidades, algo importante para a evaluación de todos eles. Tamén se debe ter moito en conta que esta presencia dos diferentes deportes nas crónicas diarias fai que os seguidores poidan involucrarse e trasladar o seu apoio e admiración ao recoñecer e darlles visibilidade a todas as disciplinas deportivas, tanto as que xa están firmemente asentadas como as que ven xurdindo ano tras ano, como está a acontecer no propio Concello de Ribadumia. Entrega Premio e Diplomas don Juan Carlos Esperón, Concelleiro de Deportes e Xuventude. E o gañador é... Imos ver onde vai este premio de comunicación nesta cuarta edición. O premio vai para o Diario de Arousa. Tocoulle recoller o premio en nome do Diario de Arousa, porque lle tocou así, pero ela ben merece un aplauso e os parabéns polo traballo que leva feito para que esta gala vaya para diante. Así que tamén merece un premio. E parabéns a vos, ti és como a teu pai, pero en pequerrecho, A escala, parabéns pola nominación e tamén polo traballo que facedes para manternos informadas e informados. E a derradeira categoría, o Premio Extraordinario, finalistas: Organizacións do Arousa Fútbol 7 e da Copa Ribadumia. Este ano recoñécese conxuntamente o labor realizado polos equipos organizadores destes dous eventos deportivos, vinculados co fútbol base por traer a Ribadumia estes torneos internacionais das súas diferentes categorías, alevín, benxamín e infantil, o que supón unha importante proxección tanto turística como económica do Concello de Ribadumia. Entregan premios e diplomas don David Castro, alcalde de Ribadumia, e don Daniel Benavides, xefe do Servizo de Deportes da Xunta de Galicia.
o gañador é... E volver logo, que xa é o último, bichedes, como pasa o tempo. E aquí veña a repartir premios nesta festa rachada do deporte de Ribadumia. Representantes do AF7 e da Copa Ribadumia, os dous levan premio, como non pode ser de outro xeito, poñendo o nome de Ribadumia polo mundo adiante, indo a moitas partes do mundo, representándonos, sendo un orgullo para todas e todos nós. Parabéns, unhas palabras dunha banda a outra do UMI, así que nos adicades, non? Nada, eu dar as gracias en xeral a todo o Concello de Ribadumia e, bueno, a Xunta Directiva do Club Deportivo Ribadumia e o Concello pola gran acollida que tivo este torneo e, bueno, polo maravilloso traballo que fixeron e, bueno, o premio ao final é deles. Eu son simplemente aquí un representante de, bueno, o que colle o premio, pero isto é o fruto do traballo de moita xente. Iso é importante do deporte tamén, traballo en equipo. Hola, boas noites. Desde a modestia de aquí de Paco, eu quería agradecerlle a todas as institucións, as aquí representadas e ao mellor algunha que non hai, así como os patrocinadores, o colectivo de xente que traballa, que de feito xa está traballando para a edición do ano que ven, o Ribadumia por as facilidades dadas, a toda a corporación que preside David e que nos acolleu aquí. Eu creo que de unha forma generosa, voluntaria, espléndida, sin ningún tipo de inconvinte e que dá gusto traballar en estas circunstancias. Nos vimos de outras experiencias distintas, pero, bueno, cada cual é libre de valorar o que considere. De todas formas, gracias por o galardón, un recoñecemento ao xurado e a quen tuvo esta consideración e a todos os presentes por a vosa presencia aquí, valga a redundancia. Moitas gracias. Grazas e parabéns. Peche esta gala o señor alcalde de Ribadumia, don David Castro Mougán. Moitas gracias. Bueno, o primeiro é felicitar e dar a enhoraboa a todos os gañadores. Enhoraboa a todos os gañadores. Pero tamén temos que felicitar a todos aqueles deportistas que chegastedes á final. É moi difícil, cando se chega á final, elixir un gañador, e aí tamén hai que dar a enhoraboa a todas as persoas do xurado, porque non é fácil elixir a esa persoa. Pero, de calquera forma, a todos os gañadores, enhoraboa, e esperamos aquí para o próximo ano. Quero terminar agradecendo ás institucións, á Diputación de Pontevedra, á Xunta de Galicia, polo enorme traballo e pola colaboración que nos estades dando aquí en Ribadumia. Gracias a iso, non sabemos se somos conscientes de que en materia económica todo fai falta, pero somos conscientes do esforzo que se está a facer desde as distintas institucións. E nós, Ribadumia, somos agradecidos ás institucións. A Xunta de Galicia ahora mesmo está colaborando moi ben, a Diputación de Pontevedra tamén está colaborando co Concello de Ribadumia, e iso eu creo que yo temos que transmitir así a todos os deportistas e a todos os veciños, porque hai que ser agradecido. As federacións, moitas gracias por estar aquí, a vosa presencia fai que nos ilusione máis na práctica do deporte, en fomentar o deporte, e tamén vos esperamos aquí para o próximo ano. Eu non quero olvidarme de todas aquelas empresas privadas que, gracias a elas, a súa colaboración, as súas aportacións económicas axudan ás distintas entidades culturais e deportivas, en este caso deportivas, a que se poidan cumplir os obxectivos económicos por parte das distintas entidades. Non é fácil estar ao frente das distintas entidades deportivas, de todas, hai un enorme esforzo de todas as xuntas directivas, de todas aquelas persoas que traballan, e, polo tanto, a veces hai, problemas, dudas económicas, pero gracias a esas persoas
persoas, gracias a esas empresas privadas que día a día pois están facendo esas aportacións a todas as entidades deportivas, eu creo que iso que o hai que agradecer con un forte aplauso. E quero agradecer, para rematar tamén, a todas estas persoas que están traballando dunha maneira desinteresada para que este evento poida ser unha realidade. Gracias a elas. Gracias a elas, gracias ao seu traballo, un ano máis estamos aquí, de alguma maneira ilusionando aos deportistas, recoñecendo ese esforzo que están a facer a diario. E, quero rematar porque todas as entidades culturais e deportivas son importantes. Eu podría empezar por un e ao mellor se me olvidaría algunha, pero todas son importantes. Eu estou mirando ahora, por exemplo, para Piris, xa non solamente ahora que é presidente do Umia Club de Fútbol, un enorme traballo ao longo de todos estes anos, do Ribadumia, do piragüismo, de todas, do tenis de mesa que se empezou fai pouco, do ciclismo, de todas. Non me quero olvidar de ninguna. Eu creo que ese enorme traballo, eso vai a ter unha recompensa, estes obxectivos que nos estamos marcando, se o AF7 foi unha realidade aquí en Ribadumia, se a Copa Ribadumia foi unha realidade, é porque gracias a todo un equipo humano que está traballando, se recoñece ese traballo, ese esforzo. Eu, de verdade, estou moi contento de todas as entidades culturais e deportivas porque están a facer un traballo enorme, pero tamén neste último ano temos que felicitar e vamos a rematar con un aplauso porque foi moi importante para Ribadumia, non solamente en materia deportiva, sino tamén económica e turística, o AF7 e a Copa de Ribadumia. Moitas gracias por elixir Ribadumia. E pechamos xa esta festa do deporte aquí en Ribadumia, esta cuarta edición, agradecéndovos a todos e a todas a vosa participación e agradecéndovos esa ansia que poñedes apoiando sempre o deporte dende o punto de vista que poidades e o que queredes. Así que todos aquelas e aqueles que tamén facedes deporte e que poñedes en Ribadumia no mapa internacional do deporte, parabéns e o noso agradecemento. E tamén eu, pola miña parte, que tiveran esa feliz inconsciencia de convidarme a darme o privilexio e agasallo de poder compartir con vos hoxe esta xornada de festa. Antes de rematar, avisar aos finalistas, as finalistas, gañadores e gañadoras, e tamén ás autoridades que, por certo, agradecemento porque hoxe, entregando os premios, fixeron deporte, nomeadamente o concelleiro de Deportes, Juan Carlos Esperón, mi madriña, sube, baixa, baixa e sube. Fixeron deporte hoxe, pois tedes que subir aquí que hai que facer foto de familia e despois para recuperar folgos, como non podía ser de outro xeito, hai pinchos. Así que xa sabedes, a seguir dándolle aí, forza! Isabel, moitas gracias por estar en Ribadumia unha vez máis. Moitas gracias por estar nesta gala tan importante para Ribadumia, para nós é moi importante. Un aplauso a David e moitas gracias ao alcalde e a toda a corporación municipal e ás traballadoras e traballadores do Concello por recibirme deste xeito tan agarimoso e maravilloso. É un placer, dentro de nada xa me empadrono, A semana que ven...